barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O limpador das estrelas. ¡Que pesadelo! Había unha atorradora xigante que me quería atorrar vivo. Stevie, esta casa parece un cortello. Un cortello? Igual está un pouco desordenada. Estaba buscando o meu coxín preferido para as sonecas. Xa o atopaches, agora ponte a limpar. Por certo, que faz de volta tan cedo? Non traballabas de auxiliar dental no zoo de Vilalmorzo? Non deixes que se mova, Osmar. Xo intento. Despedido. Botáronme sen razón. Non te preocupes, que eu ben sei como facer cartos. Non me digas. Panxelina Chalí e Pan Pit piden axuda para que coiden dos seus 38 panciños. Traballar de paparazzo para unha revista noxenta. Non, ademais, non teño cámara. Non, Osmar, de neneiros dos fillos de Panxelina. É o noso pasaporte á fama. Un chollo con glamour na casa de xente tan rica que dá noxo. Stevie, sonche moitos cativos. Farelo, son 38 panciños encantadores. Será divertido, pan comido, témolo no papo, xa verás. Nos de neneiros, a que tolo se lle ocorreu a idea? A idea foi túa. E non sei de que te queixas. Fun eu o que acaba de meter 6 deles na cama. Onde está o glamour? Onde está a fama? Voume botar a chorar tamén. Está o chan escorregadizo con tantas babas. Parece un cortello, Stevie. Un cortello? Só hai un pouco de desorde. Estaba buscando un boneco para que ese deixase de chorar. Estou eslombado. Vou botar unha soneca a ver se soño cun lugar máxico, sen cativos nin tarefas, o noso apartamento. Stevie, está a piques de volver Panxelina. Se ve isto, bótanos. Que podemos facer? Osmar, pensa un pouco para variar. Non pretendas que che resolva todo. Teño remedio para que pares de choromicar. Que soño tan raro tiven! Había un tornado, música, unha vasoira e todo mentres dormía. Os vídeos que aluguei de como aprender a bailar sen axuda funcionan. Os que biches a toda velocidade porque pensabas que aprenderías antes. Trato de espremer a vida. Farelo, ao final imos ser uns bons neneiros. Na miña vida ganara 200 bolocos con menos esforzo. Arredemo que limpaches ben. Dime unha cousa. Como é que nunca limpaches así na nosa casa? Aquí tedes 200 bolocos por coidar destos nosos anxos. Vaya, está todo relucente. Ninguén me limpará a casa tan ben nunca. E lle lo contara ás miñas amigas para que morran de envexa. Hola, dis que a súa empresa de limpeza é sensacional. Non. Somos vos neneiros. Somos os que lles musitan aos nenos. É o nome que lle puxen á empresa. Son Jennifer Molétez. Como? Jennifer Molétez? Xa, claro, eu son Leonardo DiCrepio. Que graciosa, non está ben facer mofas por teléfono. Son eu de verdade. Señora, non me faga perder o tempo. Son un neneiro profesional titulado e moi atarefado, entendido? Vale, así que non crees que sexa eu. Pois escoita. Enfornando toda a noite. Wow. Enfornando toda a noite. Meu panadeiro bendito, soa como Jennifer Molétez. Porque son Jennifer Molétez, meu rei. O que? Trae para aquí. Como está, señora Molétez? Son o axente do Osmar. Garboso e encantador.
Estupendo, deume o seu número pa Anxelina Chelí. Dixo que vos faltaba unha cocedura, pero que xamais tivera a mansión tan limpa. O que? Limpar o seu castelo luxo pomposo? Encantaríalle, por suposto. Xenial, vémonos daqui a un pouco. Espera, Stevie, así non imos dar feito nada. Non teño nin idea de como limpei tan ben a casa de Panxelina. Confía en min, Farelo, cando che fallei. Me está agardando por nós Jennifer Molétez. Moita calma e moito trapo. É esgotador ser unha estrela do pop admirada por todos. Non teño tempo para limpar. Oh, vaya! Ten o ritmo metido no corpo. Podes baixar a cabeza como se che ardese. Non sei se incluir este tango tornado no meu número. Regalámoslle. Causa sensación entre os famosos de Vilalmorzo. Osmar, o limpador das estrelas. Grazas a Osmar encontrei a miña avoa perdida. Osmar ten máis enerxía que a min, e mira que eu xa teño. Declaración de Óscar. Eu aprendinlle a Osmar o bugui da vasoira. Osmar, o limpador das estrelas. Señor Orbital. Son Osmar, señor Max. Osmar, o limpador das estrelas. Son unha celebridade. Como sexa. Obviamente, como te convertiches no limpador de moda na cidade, creo que todos os teus veciños estarían contentos se limpases o edificio de arriba a baixo. Sinto, señor Max, hoxe imposible, témolo todo reservado. O que vale, vale, e nós valemos moito. Hoxe imos á nova mansión de Provolone de Niro. Temos que pasar pola casa da praia de Penélope Cruz e rematamos cunha visita ao Pazo de Brillonsé. Podemoslle dar cita para o ano que ven. É o que podemos facer. Segundo o regulamento da comunidade, está prohibido rexeitar as peticións do superintendente, aínda que sexan pouco razoables. Vou vos poñer unha multa. Tanto nos ten. Estamos podres de cartos grazas ás limpezas de Osmar. Xosi! És tío da limpeza? Son Osmar do apartamento 303. Oh, nunca te vira por aquí. Tes que coñecerme agora, son famoso. Osmar, o limpador das estrelas. Limpa las estrelas. Como chegas tan alto? O seu cociente intelectual é igual ao talle do vestido. Hola. Sí. Son eu. Sí, entretemento cereal quere sacar na portada. Osmar do 303. Queren ver como é o apartamento do limpador das estrelas? Sí, sí, mañá. Vaya, gustaríache levarme a cear a un restaurante caro e pagar? Naturalmente, perfecto. Por suposto. Quedamos no meu apartamento. Deica logo. Abur, abur. Vou reservar mesa en el pan caliente, miña rula. Vaya, un limpador de estrelas. Na miña vida saíra cun astronauta, que sorte teño. Eu sigo solteira. Que gran día, vou cear con Xosi e vou sair na portada de entretemento cereal. É unha verdadeira honra que Osmar buscase un oco para nós na súa axenda. Sentímonos abraiados. Sí, pero parece que canto máis limpo, máis se complica todo. Segundo os meus cálculos, Stevie é o maior lacazán da historia desta cidade. Quen anda falando de min? Stevie, encontrache o traxe que vou poñer para a portada da revista. Farelo, no mundo hai dúas clases de pans, os que nunca esquecen as súas obrigas e os que desaparecen de súpeto. O que? Bob, Lucy, foi un placer, pero teño unha cita con Xosi. Sí, corre. Xosi está agardando polo seu herói intergaláctico. Que queres dicir? Tanto ten.
Pensei que virías co traxe espacial posto. Onde está o foguete? Foguete? Sí, como chegas ao espazo logo? Non é o limpador das estrelas? Non, Xosi. Son o limpador das estrelas porque limpo as casas dos famosos, como Jennifer Molétez, Beyoncé, Pam Pitt. Son esas estrelas. Vaya, que cabeza! Por iso mesmo vas a aparecer na portada dunha revista. Iso mesmo. Gustaríache sair na foto como a miña mellor amiga. Gustaría. Acepto todas as invitacións. Hola, preparado para ser a portada de Entretemento Cereal, señor Osmar? Preparado para a reportaxe? Que emoción participar nesta exclusiva. Imos entrar no apartamento do limpador das estrelas. A casa debe estar inmaculada e moi ben ordenada, non? Pois é posible que sí. Estás na túa casa, compañeiro. Oh, Stevie, non outro cortello! De que cortello me fala? Só hai un pouco de desorde. Estábache buscando o traxe. É a invitación máis repugnante que me fixeron nunca. Adeus. Xosi, espera, non... Un sorriso. Escándalo maiúsculo. Osmar é un nugallán. O seu apartamento é un cortello nauseabundo. Declaración de Óscar. Osmar non cepilla os dentes, non se baña e gústalle nadar no lixo. Barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar, barababum.